As podo sacar, creo, non? Porque así máis fixo menos, porque esta, FP2, acabo... Non sei, mírame, porque esta me la alfaza toda, está ben? Sempre que vou con esta... Ben, moi bo día, grazas a todos e todas por cubrir esta rolda de prensa do Grupo Municipal de Compostela Aberta, que ten por obxeto informarvos dunha das proposicións que levamos para o vindeiro pleno deste xoves. En este caso, trátase dunha proposición moi concreta, pero moi relevante, na que reclamamos ao Goberno de Bugallo que se reserve un mínimo do 7% das licitacións para centros especiais de emprego. Reclamamos que se manteña esta porcentaxe mínima de reserva para que podan participar os centros especiais de emprego no que son a adxudicación dos grandes contratos, que haxa, polo tanto, unha iniciativa social transversal para que as empresas de inserción teñan espazo e que podan ocupar este volumen importante de emprego. Sobre todo porque isto non é máis que cumprir unha lei, cumplir a lei de contratos do sector público aprobado a finais de 2017. En esta proposición de Compostela Aberta demandamos esa porcentaxe dun mínimo do 7% que insta a Consellería de Políticas Sociais a que se vele polo seu cumprimento. Explicamos que esta orixe da licitación do Servicio de Mantemento de Parques e Xardíns no Concello de Santiago non está cumplindo coa lei. O Goberno do Partido Socialista, o Goberno de Bugallo, perdeu unha gran oportunidade coa licitación do contrato de Parques e Xardíns, unha oportunidade para darlle continuidade ás políticas iniciadas no pasado mandato por Compostela Aberta. Unha oportunidade para favorecer que dende o Concello haxa unha vontade firme, decidida e clara na integración laboral das persoas con diversidade funcional. Lembramos tamén que o Goberno, volvo a insistir, hai poucas semanas licitou este servizo de mantemento das zonas verdes sen ter en conta as recomendacións da Lei de Contratos do Sector Público, que na súa disposición adicional cuarta sinala que as distintas administracións públicas, tamén as locais, deben fixar porcentaxes mínimas de reserva do dereito a participar nos procedementos de adxudicación a determinados contratos ou en determinados lotes dos mesmos a centros especiais de emprego. Unha iniciativa de carácter social, unha iniciativa para que haxa espacio para as empresas de inserción. Esta mesma lei tamén pretende facilitar a división dos contratos en lotes e, dese xeito, favorecer a contratación de máis empresas de reinserción. O Goberno de Bugallo desaproveitou, volvemos a insistir, a oportunidade que brinda esta normativa, porque decidiu licitar un contrato que alcanza unha cantidade importante, 12,7 millóns de euros, pero a licitou non nun só lote, non dividiu en outros lotes e, polo tanto, non contemplou a obriga de que o que obrigou é únicamente a que a adxudicataria subcontrate a centros especiais de emprego. Os centros especiais de emprego deixan, polo tanto, de estar contratados directamente, adxudicándolle unha parte desos lotes, senón que van a estar a expensas das empresas adxudicatarias. En este caso, se fala dunha moi pequena parte das zonas verdes que equivalen a pouco máis do 4% do orzamento total do contrato, non do 7% que Compostela Aberta reclama. E entendemos que non ten ningunha explicación que o Concello prefira que os centros especiais de emprego sexan subcontratados por outra empresa e menos cando o contrato de Parques e Xardíns depende da mesma concelleira, tanto da concelleira de Parques de Xardíns e de Políticas Sociais que a concelleira Mila Castro. Vou rematando. Insistimos que nas contratacións, que por certo a este vindeiro pleno dos xoves tamén levamos unha proposición na que exiximos, despois falamos dos vos xestores deste goberno socialista,
Todos os grandes contratos están sin licitar nesta cidade, o contrato do transporte público, o contrato do lixo, o contrato dos centros socioculturais. Un número moi importante de contratos están sin licitar. Levamos ao pleno unha proposición para exixir que se actúe xa e aproveitamos, conectado con esta exigencia e esta demanda, que nas vindeiras licitacións que aínda están pendentes non se volva a caer no mesmo erro e se contemple a contratación directa de centros especiais de emprego. Polo tanto, exiximos ese 7%, exiximos que non se maltrate aos centros especiais de emprego e que se cumpla coa lei. Estamos, polo tanto, buscando que este Concello se poña a traballar e que non se den pasos atrás. Entendemos que durante o período e o mandato de Compostela Aberta avanzouse de maneira notable nese compromiso coa contratación, coa elaboración de lotes para que as empresas especiais de emprego foran contratadas directamente e agora estamos nun paso importante atrás. Estamos na subcontratación e, por suposto, estamos sen orzamentos, nen diálogo dos orzamentos para 2021 e estamos sen importantes servicios básicos esenciais que siguen sen licitación despois de todo este case xa medio mandato. E nada máis, se tendes algunha cuestión, algunha pregunta. Un poquinho. Simplemente quería engadir, se sodes tan amables, que nesta, temos un escepticismo respecto á vontade que ten este goberno precisamente de facer estas contratacións directas cos centros especiais de emprego, porque recordamos, temos memoria, se non está a hemeroteca, que na presentación que fixo este goberno do Plan de Contratación 2020, que se presentou o 5 de xuño, incluíronse un total de 72 contratos, dos que só 8 están divididos en lotes, e en ningún dos casos consta xa unha listaxe publicada na web municipal donde o procedimento de contratación comprometa, reserve a centros especiais de emprego unha parte desa porcentaxe deses lotes. Polo tanto, escepticismo dende Compostela Aberta, constatación dos pasos atrás e exixir isto, recordo novamente, ese mínimo dun 7% das licitacións para centros especiais de emprego. Hai que transversalizar as demandas sociais no conxunto dos contratos deste Concello. Non hai, non? Bueno. Pois nada. Moitas grazas.